boas horas chegas. Xa ves, vir en bus é o que ten. E vos que facedes xogando as cartas? Raquel, ti non tiñas un exame importante mañá? Sí, pero xa dou por suspenso. Ai, que tía, por favor. Ai. Buah, chavales, cotilleo máximo. Temos novo veciño. Parece ser que xa leva no piso cousa de un mes ou así, e nós sin enterarnos. Estou, che! Pero que dis, tío? Mira, a próxima vez non che conta nada, xa está. Pero muller, este tampouco pa poñes así. Ole, que das tantos datos. Veña, ide acabando, que eu tamén quero xogar as cartas. Buenas tardes. Boa, o que me acabo de atopar aí abaixo. Tede cuidado de non deixar a porta aberta, É iso. Encontrei un puto sudaca abaixo, non me jodas. Sería un novo veciño do que vos falei antes, que creo que é de Colombia, Perú ou por aí. Un novo veciño? Que me estás contando? Que temos un veciño sudaca? Sí, é tampouco para tanto. Home, non, despistaste e estes roban chatos calzóns. Pero que dis, tío? Que sí, muller, que sí. Que estes veñen aquí e non lles chega con traficar, que anda por riba, veñen aquí a roubar o noso traballo. Eu en paro e se currando, é que vale máis que a min. Veña, home, non me jodas, non me jodas. En serio. Non digas iso. Meus nervios. Hai de todo en todas partes. Sí, Xa verás como seguro que atopas algo. sí, era boa. Que xa non sei que facer, de verdad. O sea, estou aí vivindo con vos e non atopo nada e son unha carva para vos. Non te preocupes, ti estás facendo todo o que podes. E sabes de sobra que non é ninguna carga para nós. Xa verás como atopas algo. Xa decía meu pai, temos que emigrar e salir daqui como facían os nosos avós. Porque aquí non hai traballo, aquí non se pode facer nada. Veña, Cari, xa verás como sae algo. Ti anímate. A ver o que sale desto porque, non sei. Que hora veño lá, porque... Quedamos de media, pero xa sabes como é. Sempre chega tarde. Pois mira, a próxima dixlle que veña media hora antes porque senón vamos estar aquí 4 horas esperando, unha eternidade. Voulle mandar un WhatsApp a ver se apura un pouco. Hostia. E mira ese. Aí está ese aí outra vez. Joder. De que Puto falas? sudaca. Ese non o ves? Que dis? Que sí, joder, estes que veñen aquí a roubarnos, a quitarnos o traballo, joder. Veñen a cobrar das pagas do Estado. Ah, puto sudaca de merda. Pero, en serio, de verdad, que me ponme enfermo. Damián, estás te pasando, as cousas tampouco son así. Pero abre os ollos, muller, abre os ollos, pero mírame a min. É que en serio, de verdad. Mírame a min, como estou. Hola, rapaces. Hola, Laura. Sinto retraso, de verdad. Nada, muller. Mira, o mellor que podemos facer agora é irnos a comer, eso está. Veña, vámonos. Vámonos. Como que estou facendo? Pero que dis, muller? Pois que apagues a música, que me acaba de chamar a caseira e está cabreadísima porque a chamou un veciño queixándose do ruido. Pero que dis? Pero se tampouco era para tanto, Raquel. Da igual, apaga, que non quero que me volva a chamar. Pero Raquel... Raquel... Maldita sea, seguro que foi por culpa do puto Panchito.
Coño. Como estás? Non podo nin comigo. É que non recordo nada. Ainda que recordaras tampouco creerías. E que dis, muller? Que dis? Cando recordes, xa o verás. Gracias y perdón. No se preocupe, era lo que había que hacer.